No corazón da Terra Cha temos unha das zonas húmidas máis importantes de Galicia, a Lagoa de Cospeito, na Reserva da Biosfera Terras do Miño. Do Centro de Interpretación da Lagoa de Cospeito sae unha ruta que comunica as principais fontes e mananciais que rodean este ecosistema. No traxecto que une o Centro de Interpretación co Observatorio de Aves, atópase a Fonte da Lagoa, a primeira das 5 que veremos ao longo do camiño. A Lagoa de Cospeito está rodeada por unha senda circular duns 3 kilómetros na que hai 4 observatorios de aves. Dende estas torres de madeira pódense ver e escoitar as especies acuáticas que elixen a lagoa como refuxio. Seguindo antigas vereas, achegarémonos á Fonte de Sampaio, en Sistallo. Preto dela, atoparemos no medio dunha carballeira a Capela de Sampaio dos Redos. Esta pequena igrexa foi trasladada dende a súa antiga situación sobre o castro de Sampaio e reedificada no ano 1968 neste lugar. O camiño pasa por diante do Museo das Aves de Cospeito, edificio municipal dedicado á divulgación e conservación das especies aladas que proliferan neste territorio. Para coñecelo é preciso programar a visita. A ruta penetra no bosque hacia a Fonte de Felín e continúa ata a Fonte da Ramalleira. A lenda e a tradición xacobea envolven a última fonte do itinerario, a Fonte da Virxe. Nela din que ao chegar á Feira do Monte, moitos peregrinos paraban para asearse antes de seguir camiño a Compostela.